Como transportar os nenos de maneira saudable. Se viaxas en coche e transportas un menor, necesitarás dispositivos que queden ancorados ao vehículo, co fin de lograr que viaxen o máis suxeitos e seguros posible en caso de calquera incidente. Asegúrate de que o dispositivo de suxeición estea homologado. Dependendo da idade do menor, necesitará unha serie de condicionantes diferentes. En función da súa talla, peso e idade, é recomendable que os menores viaxen a contramarcha, é dicir, mirando cara atrás e non cara adiante. Moitos dispositivos de suxeición non están deseñados para permanecer neles demasiado tempo e poden resultar nocivos para a súa columna vertebral, como aqueles con habitáculo tipo ovo. Por tanto, se dispós dun destes modelos, evita trasectos moi prolongados. É importante asustar os cintos de seguridade á talla e volume do menor para evitar que quede pouco suxeito ou con demasiada presión. Presta atención aos repousacabezas. Deben estar á altura adecuada a cada menor para protexelos en caso de impacto. Usa accesorios para evitar malas posicións da cabeza no caso de que o bebé quédese dormido durante o trasecto. Non coloques aos bebés nas cadeiras con chaquetóns ou roupa excesivamente voluminosa, porque en caso de impacto adoitan escorregarse máis facilmente. Usa espellos interiores para controlar desde o espello retrovisor aos menores. Hai diversos modelos, son de fácil colocación e favorecen ao condutor unha posición adecuada de condución mantendo controlados visualmente aos menores en todo momento. Evita colocalos no asento do copiloto, a non ser que non exista outra alternativa. Tamén é importante a ergonomía dos adultos no momento de introducilos ao vehículo ou sacalos do mesmo. Por iso é importante ter en conta que introducir e ou sacar aos menores dos vehículos non debe xerar molestia algunha ao adulto. Evita movementos bruscos. É importante colocar en apertura máxima a porta de acceso ao habitáculo para non realizar xestos forzados innecesarios. Mentres cargamos ao bebé en brazos debemos ter en conta. Se temos que levantalos desde un lugar situado a baixa altura, é recomendable flexionar os xeonllos e elevar ao bebé mantendo o máis preto posible do noso corpo. Pódese usar algún sistema de soporte do bebé que o manteña próximo ao noso corpo sempre que a nosa estabilidade permítao. Ter durante moito tempo a un menor en brazos pode xerarnos molestias nas costas. En resumo, debemos coidar a saúde dos nosos menores procurándolles posturas cómodas á hora de viaxar, boa suxeición, evitar desplazamentos prolongados e ademais debemos protexer o noso propio corpo para evitar molestias. Con todo, se tes algunha dúbida, non dubides en consultar co teu fisioterapeuta.